hai unha aldea indo de Vilatuxe pa Zobra que se chama O Espiño. Ali, mitad da aldea da provincia de Ourense e mitad da provincia de Pontevedra. Hai unha casa incluso que corta a fronteira, está na cociña. Entonces os que comen deste lado da mesa comen en Ourense e os que comen deste lado comen en Pontevedra. Un día coñecín eu ali a un home que me contou, el viña só unha vez ao ano, pero viña todos os anos, el era dali daquela aldea, e viña para tomar augas dunha fonte que quedaba alá no fondo, ali é unha zona de bosque e de monte baixo, dependendo donde se está na zona de Solano, que é onde lle dá o sol naciente, ali é onde máis seco é o monte, entonces o bosque ardeu, ou na zona de Umbría, que é a zona máis escura, que é onde se conservan o bosque atlántico. Entón, el iba todos os anos, viña de México, onde estaba emigrado, e viña ali buscar unha fonte que daba auga branca, e el decía que lle era moi boa para unhos problemas de saúde que tiña. Todos os anos, como o monte estaba cerrado decimos alá, cando o bosque está tupido, cando non hai camiño, cando se perde. Entón contrataba a unha xente para que lle abriran o camiño hasta esa fonte. E el contoume unha historia de que donde nace a auga desa fonte houbera un tesouro, e unha persoa intentou dar con el, e cando o tesouro se veu descuberto, unha noite sentiron renxer unhos carros, e saíron mirar e viron pasar polo fondo, por onde está o río Chedas, dous carros cargados de ouro, porque á luz da lúa iban brillando, porque non lle levaban unha lona por riba. Se lle levara unha lona non sabía se levaba ouro ou merda, pero como non levaban a lona, pois brillaban, e ese tesouro foise para outro sitio onde non o molestaran. Pero contoume tamén unha cousa que me interesou moito, que foi parecida ao conto universal de Isfahán, do mozo que caeu na pobreza e despois de novo na riqueza. Cando vides de Lalín, chegades a Botos, Soutolongo, Vilatuxe. En Vilatuxe torcedes a mao esquerda de cara pa Zobra, e antes de chegar ao Espiño, que era a aldea que vos decía, donde vai unha curva grande, hai unha casa soa no fondo do monte que se chama a Casa Grande de Chedas. Ali viveu un home moi rico, e tuvo un soño tamén, moi rico despois de que lle pasou isto, porque era unha casa soa ali no medio, que tiña prados suficientes, prados bastantes. Pero tamén unha noite tuvo un soño, e soñou que indo a unha vila que se chamaba Madrid, que ali ia topar un tesouro. Entón el colleu, aforrou, foi á estación de Botos e pideu un billete para ir a Madrid. Colleu o tren da noite, das 11, que era o tren hotel, e apareceu en Madrid, e cos aforros que levaba, pois intentaba recordar o soño, indicios de onde podía ser que el topara ese tesouro, porque el cría en que os soños tiñan unha parte de verdad, e se dicían que en Madrid había un tesouro, pois íbalo topar, porque o soño tuvéchelo ti. Entón, el, gastou todos os cartos e non topou tesouro ningún. Tuvo que se poñer a pedir, e puxose a pedir na Porta do Sol, e estaba así, e pasou un veciño de Lalín e conoceu-no. Dixo: "E ti que fas aquí?" Dixo: "Eu viñen aquí porque tive un soño de que en Madrid iba a topar un tesouro, pero non o topei." E díxolle o outro: "Home, pois, eu tamén tuve un soño e inda nunca me preocupei de buscar o sitio donde tamén me decían que había un tesouro, e era unha casa que quedaba no fondo do monte, rodeada de prados e cunha devesa así a este lado. Facía unha curva así a pista que vai pola cima do monte, e a casa tiña no lintel, que está por riba da porta, unhas marcas gravadas, e tiña un cuarto con un balcón,
por ese balcón o home da casa tiñase botado desnudo algún día que había festa, con un paraugas, porque os pais non o deixaban ir á festa, e un paraugas aberto facendo de paracaídas. E eu soñei con ese lugar, pero claro, eu que sei onde ese lugar está, pero ten unha forxa tamén, e debaixo do cepo, onde está a zafra, onde se peta con martelo para moldear o ferro, debaixo hai un cabrito de ouro enterrado. E el reconoceu a súa casa, e estuvo pedindo ainda unha semana máis, co que xuntou, colleu outro billete de tren para Botos, e de Botos foi andando hasta Soutolongo, e de Soutolongo a Vilatuxe, e de Vilatuxe volveu á súa casa, que agora lle chama a Casa Grande de Chedas, e ese home morreu hai pouco aínda. E baixou, entrou na forxa, empuxou a zafra, levantou o cepo, e debaixo rabuñou así unha pouca terra e ali apareceu, efectivamente, un cabrito de ouro. E din que o vendeu, e dese tesouro, a Casa de Chedas pasou a ser nomeada a Casa Grande de Chedas. Cando vexo o meu amigo Mauritano, vou lle contar que o conto non é árabe, que é de Chedas. Que é de Chedas. O seu mesmo conto. Graciñas, Nada. Moi ben. Nada, gracias a vos. É que a min criáronme con historias de tesouros. Entonces, pero a min non era, a min decíame, ali cando fixeron a carretera de Pontevedra e abriron, apareceu un tesouro en Barra de Ouro. Mandaron a Lalín por un camión e cando volveron nin quedaron os que agardaban, nin os Barras de Ouro, nin nada. En Bermés, onde era meu abuelo, a Fonte da Nujalla, topou un tesouro.